A UMAD é unha unidade municipal que trata as adiccións. Cal é a razón pola que se decidiu dedicarse a este campo? O motivo polo que eu decidín xa fai 20 anos dedicarme a este campo de traballar sobre o mundo das adiccións, pois foi casual. Dixen, pois xa teño uns coñecimientos básicos previos, creo que estou capacitado para traballar en eso. Existen moitos tipos de adiccións diferentes, pero nós estamos interesados por aquelas que non utilizan sustancias. En que se diferencian daquelas nas que se consume alcohol ou droga? As adiccións con sustancias se trata de que hai un elemento, principalmente casi sempre unha molécula, no exterior, e temos que introducila no noso organismo. Existe outra clase, e genera, por suposto, adicción. Existe outra clase de adicción que é aquelo que non temos que introducir nada no noso organismo, que é a adicción sin sustancias. Ejemplo de adicción sin sustancias, o xogo. Basándose nos seus usuarios, cales son os casos máis frecuentes e máis difícil de tratar e por qué? Entonces, durante 10-15 anos estuveron consumindo a sustancia, non? Hasta que deciden deixala, entonces teñen unha forma de funcionar o día a día, levantarse, comer, traballar, consumir, dormir, que o teñen moi interiorizado, non? Entonces, esos casos que xa veñen de largo, que veñen, de bastante largo, suelen ser máis complicados. Hai algunha adicción sen sustancia que sexa pouco común, pero que tamén sea moi eficaz? As adiccións sin sustancia principalmente que estamos vendo son as adiccións ao xogo. O consumo de xogo, unha enfermedade o xogo patolóxico, esa é a principal adicción sin sustancia. Ahora mesmo xa se empeza a diagnosticar adiccións tamén a internet. Parece que hai unha serie de protocolos e unha serie de premisas que se deben de cumplir e xa se pode considerar unha adicción. Que porcentaxe de persoas que acuden a vostedes son nenos ou adultos? Principalmente poden ver, están afectando máis a persoas casi máis adultas que aínda teñen un funcionamento incorrecto. Que é un funcionamento incorrecto? Vale, pois empezan a deixar de facer a súa vida normal, ou mesmo teñen un funcionamento incorrecto. Que é un funcionamento incorrecto? Vale, pois empezan a deixar de facer a súa vida normal. Un porcentaxe de persoas acuden a vostede son nenos ou adultos? Porcentaxe de persoas creo que a maior adicción depende moito das persoas, non? Pero pois non sei se a sustancia en sí pode generar máis adiccións e sustancias. Poden ser en casos puntuales tamén moi potentes. A adicción ao tabaco pode ser máis potente que a adicción ao xogo. Aunque o xogo pode haber casos tamén igual de tremendos. Non é difícil sacar o ollo das pantallas. Como é o proceso de recuperación das adiccións e sustancias neste caso? O proceso é o problema, cal é a situación concreta de esa persona. O mal uso das pantallas, está xogando, chateando cos amigos. No tema das adiccións, sen sustancias, vostede cree que a oniomanía pode ser unha das máis graves afectadas? A adicción sin sustancia que máis engancha é o xogo. Considera que o nivel de ludopatía aumentou ou disminuiu nestes últimos 20 anos? Dependendo da súa resposta, cal cree que son as causas? Sei que de ludopatía nos últimos 3 anos, 3-4 anos, está baixando. É dicir, hubo un boom moi grande onde estaba a cousa moi pouco controlada e a xente empezou a xogar, a apostar bastante. Ahora mesmo, pois debido ás reglamentacións que empezan a existir, está baixando. Por así dicilo. Por que se inician as persoas no xogo e como é este proceso de facerse adicto? Non empeza a xogar directamente diñeiro e todo eso, senón normalmente empeza a xogar cousas sin diñeiro, despois pasa as cousas con diñeiro. Vostedes, ao traballar, seguro que saben percibir ben cales son os pasos das adicciones ás pantallas. Como van sucedendo esos pasos? Antes, ou normalmente, se xoga para xogar, para practicar, para tener, para competir, non? Pero agora parece que se ti tes unha compra ou faz ou aportas diñeiro, te permite seguir avanzando en ese xogo, seguir competindo máis, non? Ese quizá pode ser o primeiro paso. Entrando de cheo na oniomanía, que xa sabes o que é, creo, que poderíamos facer entre todos individualmente para reducir o shopping online?
Bueno, pois quizá ser consciente de que moitas das estrategias que están utilizando solo persiguen esa finalidade. Por exemplo, o que estou dicindo, se vemos un xogo que a finalidade do xogo moitas veces é pagar para avanzar no xogo, xa podemos empezar a desconfiar. No que se refire ao que é a ludopatía, que farían para disminuir o máximo posible a poboación que xoga os xogos ao azar se estiveran nas súas mans esa posibilidade? Bueno, pois aí sería para min un primeiro paso impedir o xogo económico nos bares. Había moita publicidade, non a vosa hora, pero ao mellor veíades publicidade fora de hora, que estaban sempre xoga, gana, 3, casino online, todo eso, e era anunciada por deportistas, personas referentes para nosotros. Se sacáramos as recompensas dos que son os xogos de pago, como xa mencionastes anteriormente, cree que se disminuiría moito a poboación que xoga aos xogos de azar? Sempre poño un exemplo, deixame poñer un exemplo que é moi significativo. Se facedes aquí algún deporte de equipo, fútbol, baloncesto, patinaje, natación, o que sea, que pensaríades vos se vades con 20 euros ao árbitro e dicides, toma, e deixame ganar, ou deixame avanzar, ou deixame tirar? Quizá non tiña moito sentido, non? Pois esa estrategia que siguen, pero están facendo moi ben ou venden moi ben. De que xeito cree vostede que é posible gañar dineiro a longo prazo nas apostas deportivas ou nos xogos de azar? Vale. Pois tamén a resposta é fácil. Os xogos de azar e as apostas deportivas están diseñadas para non ganar. Nunca para ganar. Pode ser puntualmente que se gane unha vez, pode ser, pero están diseñadas solo para recaudar diñeiro. Saber a posibilidade de que toque a lotería, bueno, era unha cantidad, non me acordo a cantidad, era un porcentaje, bueno, de muchos ceros, no? Pero a non nos din un número, a lo mejor uno entre 100.000 e todo eso, e decimos, e que es eso? Pues nada, ¿qué es la posibilidad 1 entre 100.000? 1 entre 100.000 es ir al supermercado, y vamos al supermercado, llegamos a la sección de los arroces, donde están los arroces, y cogemos 4 paquetes de medio kilo. Entonces esos paquetes de medio kilo los vaciamos todos en una pota y cogemos un arroz y lo pintamos de rojo, un dedito de arroz, lo metemos en la pota y la movemos, y entonces tenemos que meter la mano y sacar el rojo para que nos toque el premio. Tamén leímos que se pode ser adicto ao traballo. Que diferencias son entre esta e as outras adiccións con esas sustancias? Xa te digo, son especialista principalmente en sustancias e podo falar do xogo ou de outras cousas, pero de adicción ao traballo non profundicei, non teño conocimiento delo. Supoño que ao mellor non o esperabades, pero non vos podo axudar en este tema concreto. Como se poderían curar estas diferentes adiccións e que diferencias hai según os diferentes tipos? Sí, principalmente para curar as adiccións sin sustancias, na maioría dos casos se recomenda casi sempre o tratamento psicolóxico, casi nunca farmacolóxico. Farmacolóxico pode ser se hai unha alteración moi severa para tranquilizar a persona e empezar a traballar. Dentro de todas as adiccións que usted traballa, cal cree que é a máis perigosa ou adictiva? Ahora mismo vou considerar que a adicción máis peligrosa que temos ahora mismo é a nicotina. A nicotina é unha sustancia, bueno, pois, por que digo que é máis peligrosa? Pois moi fácil, cuantitativamente causa case 60.000 mortos ao ano. Ninguna outra sustancia ou sin sustancia pode chegar a esa capacidade que ten o tabaco. Mirando cara ao futuro, cales son os principais retos aos que se enfrenta na súa unidade a hora de solucionar os problemas das adiccións e sustancias? Os principais retos quizá estamos vendo que o que denominamos prevención ambiental, que pode ser unha regulación, facer que o entorno dificulte que este presente esas adiccións e sustancias, é o que é máis efectivo. Que lle pasa ao cerebro cando tes unha adicción á internet? E que diferencia hai cunha adicción a unha sustancia? Funcionan adiccións á sustancia e a adicción á internet funcionan dun xeito moi similar. Cando introducimos unha sustancia no noso corpo, chega ao cerebro, se crean unha serie de receptores de satisfacción, de placer, de estar ben e de querer repetilo. Funcionan... Que a xente adicta non se dá conta de que é adicta. Ese nerviosismo, esa necesidade de ter unha resposta rápida,
Cantas mortes hai ao ano polas adiccións aproximadamente? A adicción que máis mortes xenera, pero con largo, pode ser o tabaco, que pode matar en España casi 60.000 personas. É dicir, en canto ao alcohol, que pode ser a seguinte sustancia que máis mortes causa, pode causar 12.000. É dicir, o resto das drogas, heroína, cocaína, pode causar sobre 1.000 mortes. É dicir, ao ano podemos estar en mortes por adiccións a sustancias 75.000 persoas, entre 70 e 75.000 persoas, mortes directas. Cales son, según vostede, as adiccións e sustancias máis perigosas e menos perigosas, e por qué? Sin sustancia. Pois a adicción sen sustancia máis peligrosa é a adicción ao xogo.